Antes imos a situarnos contigo de novo, Fátima, noutra das aldeas onde hoxe os veciños pois están, antes viamos, non, a un deles a Santiago, pois case pedra a pedra reconstruindo o que tirou o temporal onte, non? Con el directamente, imos falar, compañeira, está aquí Santiago, que non parou, ai vai, que ainda vou caer eu, non parou en toda a mañá. Santiago, levas desde onte, hoxe tamén, recompoñendo este muro que che tirou a riada onte, non é? Sí, estuve en onte toda a tarde e agora toda a mañán e xa ves o que hai feito. Ainda teño para hoxe, mas para mañán todo o día non sei se acabarei. Foi única esta riada que pasou onte, non? Non viches cousa igual? Bueno, por aquí penso que sería a máis grande que pasou. Hai xa máis de 30 anos tamén houve outra, pero tanto como esta, penso que non. Por sorte a túa casa non está aquí, non fuches afectado? Non, a miña casa está máis arriba. Pero sí que o muro, bueno, é un dos... Sí, o muro pero é meu. E ti non estabas aquí presente cando pasou? Non. Eu pensei que non tiraría con ele tampouco. Porque non vin a riada, eu vin cando me levantei a mañán, vin que levaba abajo ao río, porque da casa vese ben. Pero, bueno, xa baixara, daquela xa non había tanto. E pensei que non tirara, tanto foi que non vin mirar. O que pasa é que depois dixeron, na máis non me enterara. É unha das consecuencias, Graciña Santiago, deixamos de traballar, unha das consecuencias desa espectacular riada, pero temos aquí tamén a outros veciños daqui da aldea de Raña, outras das afectadas aquí na Pobra do Caramiñal. Estamos con Pepe e coa súa filla Leticia. Como foi onte, Pepe? Que ainda non dormiches en toda a noite, dicíasme, non? Non, estuvemos limpando toda a noite porque ainda así non acabamos. A ver, eu os primeiros momentos os vivín, eu estaba traballando cando me chamaron ao traballo que viñera a casa, que a casa estaba inundando, e o que non me esperaba era isto. Esperábame que entrara un pouco de agua pola zona de atrás do muiño que está pegada á casa, pero non que chegara agua á altura das ventanas e estuvera metendo agua na casa polas ventanas. Pero que ademais estamos vendo que esta casa, non estamos nada... Aquelas ventanas, o sea... Están altísimas. Sí, estamos falando de ventanas que están sobre máis de 1,5 metro de alto. As ventanas da planta baixa. Pois nada, empezou a inundarse primeiro pola zona de atrás, que se pode ver, que é o muiño que está pegado á casa. Entrou pola zona de atrás, que, bueno, antiguamente era un muiño, hoxe en día é unha cociña, pero bueno. Entrou por aí primeiro, que aí chegou a... Pois mira, chegou á altura da mitad do calentador. Imagínate, un calentador está máis de 2 metros de alto, máis ou menos. Fíjate a altura de agua que chegou a alcanzar ali. E despois empezou a entrar polas ventanas. Que pasa? Que pola parte de atrás hai 3 portas. Hai unha abaixo, outra arriba e da arriba é hermética. E aí a agua debeu de facer como tapón e non conseguía todavía inundar a casa, entrar. Pero bueno, a medida que foi subindo xa foi imparable. Aí xa empezou a entrar agua polas ventanas hasta que inundou toda a parte baixa da casa. Te sentías nese momento? Porque nunca virías nada igual. Cando cheguei á casa non podía acceder á casa. Nin por diante, nin por arriba, nin por atrás, nin por la horta, nin por ningún lado. A prova está que me tuve que meter, ao final dicíame non te metas que non podes acceder, ao final metíme ca agua a cintura. Agua a cintura porque tiña o can, porque ela estaba moi nerviosa, estaba con un ataque de ansiedade, a rapaza estaba con un ataque de ansiedade na casa, porque que o can quedou encerrado na parte de atrás do muiño, o can estaba nadando xa case a altura da Aurelita, non conseguía abrir a porta, ao final tuve que forzar a porta para abrir, e nada, collera o can e puxeno a salvo, hai un fregadeiro, e a zona máis alta que era o fregadeiro foi onde eu puxen o can, e así estaba o can metido na agua, e eu agarrado á viga. Bueno, auténticos heróes sodes, moitísimas grazas por atendernos, alegrámonos tamén que todo se solucionase porque xa estiveron os operarios tamén aquí axudándonos do Concello, así que, bueno, graciñas aos dous por atendernos, bueno, son as consecuencias dunha riada que non se viu case en 50 anos aquí en Pobra, compañeiros. O certo, compañeira, é que estremece escoitalos, imaginar o medo, a desesperación, neses minutos onde ves como a túa vida, pois literalmente leva a auga. En fin, seguiremos moi pendentes aquí no termómetro de todos os veciños e veciñas da Pobra.